Na madrugada do domingo, os veciños da avenida Doutor Tourón volveron a verse afectados por un corte do abastecemento da auga, provocado de novo por unha rotura dunha tubaxe. Esta vez, ademais, causou a inundación dun garaxe e da estrada. Os veciños e hostaleiros móstranse moi indignados. Fatal, porque hai cada semana hai un corte de agua. Pero bueno, también es cierto que necesita un cambio, porque estas tuberías llevan 40 años sin cambiarse. Entonces, bueno, esperemos que sea para mejor. Tolerarlo y aguantar lo que hay, nada más, sin enfadarse. Eso teñan que poñer toda a cañería nova, como tiñan que facer. Home, que teñan que arreglar dunha vez que metan toda a tubería nova, que sería o máis lógico. Puede ser criticable, te puede incordiar más o menos, pero si es necesario hay que hacerlo. Cada pouco rompe outra vez. E xa estamos, vamos, hasta as narices. O concelleiro de Medio Ambiente aproveitou para pedir disculpas aos veciños dos 3 edificios afectados. Home, primeiro pediría disculpas, evidentemente. A ver, non é culpa deste goberno en concreto, nin do anterior. Isto, bueno, pues son unhas tubaches vellas, que si é verdad que función do goberno que este de turno planificar, cambiar aqueles tramos que estaban dando problemas. A ver, roturas puntuais hai a lo largo de todo o ano en moitos puntos, é unha rede moi grande, de moitísimos kilómetros, pero, bueno, por lo general, este é o problema que temos, que é unha rede principal que non deberían estar estes edificios conectados a esta rede. Dende o Concello xa tomaron medidas para evitar que a veciñanza volva a sufrir cortes de auga, montando unhas tubaxes provisionais que abastezan aos afectados en caso dunha nova avaría. Pois se montaron, digamos, unhas tubaxes provisionais para abastecer a esos 3 edificios que están conectados a este tramo general, dada a rotura de onte, xa desde onte ás 2 da tarde aproximadamente, se suministra agua nestes 3 edificios a través desas tubaxes provisionais, non? Entonces, a partir de ahora, ainda que haya máis averías, daqui a mércores, esperemos que non haya ninguna, eses edificios non van deixar de ter auga porque xa son suministrados por estas redes secundarias. Lino Mouriño asegurou que o ideal sería cambiar todas as tubaxes, pero que agora mesmo non é posible. As obras finalizarán en menos de 2 semanas.